Opa, xentiña da boa! Tenreira galega, babilla ou corte redondo. Chicha de primeira calidade. Porque o merece, Cuidado. Vinde comigo. Que o que merece? Merece o produto que vamos traer hoxe. Produtazo. Destas cousas tamén que pasan unha vez pola cociña, sabedes? Non pasan moitas. Vou prender aquí o lume porque preciso quentar un pouquiño esta auga. Sabedes que vamos traer? Sabedes con que vamos a traballar hoxe? Con millo corvo. O que é? Imos explicar, pero imos a facer, bueno, nos vai explicar o gran Rafa Durán, non? O gran Rafa Durán non, os expertos que contacta Rafa Durán, porque Rafa Durán tamén moito aprende, cando vai por aí. Despois me ven todo emocionado. Oi, pois estuve facendo isto, pois oye, pois conseguí o tipo da fariña, díxome que se facía así, ben emocionado. A verdade é que todos estamos encantados. Temos uns produtos de primeira aquí en Galiza. E desde logo, andar voando como un gaivoto, como anda por aí o Rafa, tes unha sorte, a mí sempre me tedes aquí na cociña, nunca me leva, tamén me día, tamén ti comes ben? E máis, bueno, él tamén come, que non se queixe. Bueno, non me enrollo, mirad unha cousiña, facemos unha empanada que fai moito tempo que non facemos con esa fariña de millo, e penso que sí, non? Sinxela, pero menos e máis. E cando temos un produto de tanta calidade como este corte de tenreira galega, non precisamos de moito máis para darlle un saborazo. Usei a carne precisamente porque cando temos unha empanada de millo, o máis identificativo, quizáis pasame a min porque ando polas Rías Baixas ou polas Rías Altas, ando por toda a costa, pero que sí que identificamos máis con peixe, incluso con faburiñas, con volandeiras, con berberechos, non? Con vieiras. O millo sempre vai por aí. Pero se buscamos o equilibrio entre xugosidade e máis o seco, digamos, que ten este tipo de fariñas, se buscamos e casamos con ese equilibrio podemos facer algo que é brutalmente rico. Así que, zaragallada, cebola, pemento doce, allo e nada máis, ovo é para pintar despois. E un viño branco, un pouquiño de viño branco. Mirade, para a masa temos auga, lévedo, sal, un pouco de fariña de trigo que imos a mesturar ca fariña de millo. Despois explico por qué. E o que imos a facer con este chourizo é torralo no forno. Está a 200 graus uns 30 minutos. Imos conseguir así un pó de chourizo. Desgrasalo completamente e xa veredes o que imos a facer con el. Bueno, xa vamos, como Tarzán Allén, o gran Rafa Durán, a ver o corvo ese por onde anda, Rafiña, amigo, onde andas? Mira onde sale. Hola, Xoanqui, amigo, oído no hórreo, chef. Aquí o reporteiro recadeiro sempre disposto para servir ao cociñeiro. E se queres fariña de millo corvo, vouche levar a mellor fariña de millo corvo de Galicia. O que pasa que non sei o que é a fariña de millo corvo. Pero bueno, agora o descubro. Por certo, chiste, que lle di unha barra de pan a outra? Preséntoche a unha amiga de fariña de millo corvo. É igual. Black is black. I want my baby back. It's gray, it's gray. Since she went away, what can I do? 'Cause I'm feeling blue. Estou con Alberto, o único produtor galego de fariña de millo corvo certificado ecolóxico. Dixen ben, non? No craiga. Contanos que é o millo corvo. Bueno, pois o millo corvo é unha variedade autóctona, parece ser, ou con máis antigüedade na zona de Bueu. E o proceso como é? Cando unha vez tes a mazaroca xa preparada, lista, non? Canto tempo ten que estar no río? Pois ten que secar, con polo menos 3-4 meses. 3-4 meses, e a pasar o inverno prácticamente, aí para que o frío do inverno o cure. E a continuación? E logo, pois nada, empezamos a procesar. Desgránase. Si, desgranar, si, facer
facer a fariña e... Triturar, tamizar e as bocas, as bocas de que non queiran probar. Unha receita que me recomendes con esta fariña de millo corvo. Teño aí unha empanada que logo vos enseñar, feita. Solo enseñar, non? Enseñar, bueno, a ver se vos portades ben, ainda podemos probala. E tamén, home, isto é moi rico para... A ver, agua e fariña, agua, fariña e sal, faz un bolo, que chamamos aquí un bolo nunha sartén en 20 minutos. Bueno, un pan exquisito. Eu non sei que vai facer Xoanqui, pero, Xoanqui, váleche non? É a mellor. Home, claro que vale, por suposto. Pois que disfrutes, a ver que receita fai, estaremos atentos, non? A ver como sale a cousa. Graciñas, Alberto. Veña, a vos. Grazas, compañeiros. Sí, señor. Bueno, pois xa temos aquí. Non me digades que non é bonita. A ver, solamente así, mirad para ela, non me digas que non adorno unha cociña, Porque ten esta fariña, bueno, ou esas espijas así colgadas da cociña, non hai Picasso que engalane máis. Bueno, comezamos. Cunco. Fariña, por que usamos dúas fariñas? Quedaría moi seca, non poderíamos traballar con ela prácticamente, non? Entón, non ten gluten, deste xeito, usamos outra fariña como é a de trigo, podemos mesturar incluso varias fariñas, como a de espelta, a de centeo, a de millo corvo, pero sempre con unha pouquiña de trigo, porque vai nos resultar moitísimo máis doado de traballar. Ben, incorporamos o temos pesado 350 gramos de fariña de millo corvo por 225, neste caso, vosotros sabedes a regla de 3, se non poñedes o neto, decir, oye, a regla de 3, para tanto, tanto. 225 de fariña de trigo. Aquí teño a auga que está media morna, e aquí teño o lévedo, cunha pouquiña de auga. E imos a desfacelo na auga. Así. Mistura moitísimo mellor. Moitísimo. Un chisquiño de sal. E a traballar. Cas maus. Ben limpiñas. Primeiro, ca culler de madeira. Listo. Témolo. Collemos a culler, comezamos mesturando as dúas fariñas. Xa veredes que bonito van a quedar. Dá gusto vela. Desde logo, diredes, vai a corte, non? De terreira galega estás usando para unha empanada. Dous produtos de primeira. Cantas veces traballachedes vosotros con este tipo de fariñas? Porque eu non tantas, ando en un sajo das cociñas. E non traballo tantas con elas. Por iso digo, no... darme aí un corte redondo que ese é digno de incorporalo. Vale, lévedo. E seguimos mesturando. Fora. Despois cas maus. E aquí sí que non hai rolo, nin nada, nin botella, nin nada. Aquí, maus. Non o intentedes, un rolo. Non vai de poder traballalo. Eu, de feito, intentei nun día, metendo en papel vegetal, en dúas láminas de papel vegetal, e intentei traballar con... mellor así, como se fixo de toda a vida. Como se fixo de toda a vida. Cas maus. Veña, seguimos un pouquiño máis. Incorporando aí aos poucos. Eu penso que medio litro fainos falla. Vainos facer falla, vai. Xa o pide, polo menos é o que teño, medido. Medio litro máis o chisquiño que viche desde do lévedo. Non é nada. Ben. E veña, adiante, que ven ule o lévedo. Este é o responsable deste arume. Son eses arumes tan... Cando falamos de arumes, non? E nos presentan as colonias, e non sei que, é o que queres que vos diga. Pero o arume do lévedo, da terra, eses son os arumes naturais que
que son referentes. A min este arume do lévedo é un referente para min. Por qué? Porque ven a lembranza. Ven a lembranza da aboa, ven a lembranza da nai, de traballar, de andar... Cando pasamos por diante da panadería, nosotros sempre, pan de forno. O meu fillo xa o maior xa se prepara, 10 metros antes empeza a facer así. E siga andando, non? E pasa de largo por diante da porta da panadería facendo... E que? Acabas de merendar xa, non? Acabas de quitarlle o oxígeno a medio Vila García agora. Vale. Témolo. Bueno, mirade o que me sobrou, Non lle vou botar máis. Mirade o que me sobrou de medio litro. Casi podo decir que é o vaso que usei para o lévedo. E agora si, traballamos un pouquiño cas maos. Non fai falla traballar moito, Así un pouco e deixamos levedar. Oh, que ben. Que contento estou. Cando me aparecen estas cousas pola cociña, Rafa, desde logo, non sabes como te quero, machiño. Porque isto sí que son virguerías. Moi ben. Vou apartar aquí un momentiño, hai que tira aí unha horiña, vale? 40 minutos, unha hora aproximadamente. Con paciencia. E comezamos. Cazaragallada. Cando falamos de nomes en galego tamén moito me gustan, Zaragallada. Cantas veces, non? Moitas veces hai, sobre todo en internet, por aí, a ver, cal é o nome máis bonito que Orballo, a xente pensa en Orballo, Bolboreta, a min Zaragallada está entre as primeiras de nomes en galego. Sería... Moi ben, adiante. Bueno, vou non deixar aquí, porque así vou usar isto para cortar. Isto xa non me fai falta. Fora. Aí está. E agora, aceite de oliva. Un chisco bon. Un chisquiño bon. Un chisquiño de 4, 5 culleradas, vale? Así o fondiño. Eso é. Sin máis. Lume ou candela. 9. Aí está. Xa teño... Aí que teño a Luís, que xa me cortou cebola e media. Aquí man 2 cebolas. E de adiántame aí e tal, vale, para dentro. Vou deixar que prenda un poquinho o lume, que senón malimos. E esta outra media tamén vai para adiante. Con respecto ás cebolas, cando fago as empanadas, sempre miro de facela o rostrido profundo que lle chamo o intenso, ou un rostrido menor. Aquí vai a ir o xusto. É dicir, se queremos un rostrido intenso, que en algunhas empanadas nos ven moi ben, aí o merme da cebola vai ser brutal. É dicir, precisades o doble de cebolas. Se queremos que torre ben a cebola, 2 non, 4. Por qué? Porque todo, o 90% da cebola é auga. Así que malimos. Si despois queremos verdadeiramente encher, unha empanada. Outra cousiña, imos ir ao forno. Vou poñer esta ceboliña aquí, que vai a ser o primeiro que vai rustrirse. Eso é, fora. E agora imos para o forno. Non vos levantedes do sofá, non fai falta, vou só. O chourizo, unha fonte de forno, váleme esta perfectamente, e para dentro con el. Media hora 200 graus, 40 minutos 180, por aí anda o conto. Como o sabemos? O sabemos porque o que vamos a facer dentro de media hora é meter a man aí, sacar e tocar o chourizo. Cando vemos que este ben pretiño, e cando está perfectamente deshidratado, a partir de aí podemos traballar con el para receita. Non vou enrollar para explicarvos como vai a salir. Vádelo ver vosotros, de acordo? Moi ben. O único que me queda agora é
rustrir un pouquiño a cebola, que xa lle meto un pouquiño de sal, o pemento, os allos, o pemento doce, perdón, e o viño. Isto é para a masa, que vou poñer aquí para pintar despois a masa. E isto xa o retiro para fora. Aí está. Ven para aquí. Bueno, facemos unha cousa. Me deixades agora rustrindo un pouquiño todo este... rustrindo un pouquiño a cebola, máis o pemento e os allos, e retomo con vosotros en menos de que canto un galo, vale? Chisco dun ollo. Ata agora. Aceite quentiño, xa incorporei aquí xa o pemento e máis o allo. E aquí teño a tixola, mirade, fumeando. Botamos a carne. Aquí. Moi forte, vale? Temperatura moi forte aquí. Non vou salgar. Aí está. O que queremos aquí é marcar. Eso é. Vedes, verdad, o que está pasando. Non baixamos 9, ainda lle vou dar un pouquiño máis. 9 a pé de power. Eso é. Remexendo pouquiño, solamente queremos que peche un pouco. E dai, vai aquí dentro. Todos os xugos ten que soltalo aquí, si solta algún. Que o ideal é que non solte ningún hasta no momento que teñamos a empanada no forno, vale? Vale? Mirade, vedes? O temos, védelo. Este é o ideal. Aí, para dentro. Ben. Quieto. E apagamos. Un segundo. Un segundo. Non quero facelo máis. Así. E agora, vamos meterlle 3 minutos máis cocendo no viño. O viño, non me vou cansar de decirlo, ten que ser bon. Non me vale calquer viño, ten que ser ou un ribeiro, ou un albariño, ou un godello, de calidade. Non vale calquer outro viño, notase moitísimo, moitísimo. Volcán, así, unha cullerediña pequena de pemento doce. Ou picante, según vexades vos. Eu neste caso 12. Non quero apagar o sabor deste millo e o sabor desta carne. Non se pode apagar aí con calquer cousa. Facemos un chisquiño de viño. Sen tapar, deixamos reducir. Quieto, nada máis. E agora tralla. Bueno, compañeiros, compañeras, mirad unha cousa. O único que me queda aquí, eu aproximadamente penso que isto en 5 minutos vai estar. Non vai precisar moito máis. Cando está? Temos fervendo. Cando vexamos que a consistencia que non está completamente líquido, é dicir, temos que facer unha empanada. Por lo tanto, non pode esparcirse todo por aí. Así que buscamos o espesor, que vai enseguida. Retiramos o chourizo do forno e deixamos que remate de levar a empanada e vemos montando a empanada, vale? Para vosotros son 5 minutos. A mí me queda, entre o chourizo e isto, aproximadamente uns 40 minutos. O chourizo, o lévedo, que actúa o lévedo e demais. Vémonos agora. Ata agora. Vale, mirade. Como moito medio centímetro de basa. Para traballar xa temos que xa estuvo unha hora. Para traballar con ela é moito máis cómodo se collemos un pouquiño de aceite de oliva, mollamos así as maus e pouco a pouco vamos así, como facendo parches, estirando ben, que non haya moita masa, non queremos aí unha amalgama de masa, vale? E o que sí é interesante
e que o borde quede un pouquiño levantado, para que non se desvalle despois os xugos que temos da zaragallada, sabedes? Entón, imos facendo así e imos levantando un pouquiño os bordes. Vedes? A tapa é exactamente igual, Temos que o 50% da masa, mira como se peja, se non lle botamos aceite, ves? En cambio, con un pouquiño de aceite, facemos así. A masa, o 50% vai para abaixo e o outro 50% para arriba. Lembrade non gastar todo aquí abaixo. Así. Un pouquiño máis aquí e listo. Xa o temos. Vale. Ben. Poñemos así bonito. Todo ao redor. Ben. E veña. Zaragallada para dentro. Quero que este ben. Guai. Mola. Adiante. Que vaya húmedo, pero non mollado. Estendemos. Repartimos, máis que estendemos. Ala vai. Este non queda aí. Repartimos máis que estendemos. Así. Ainda me ha de sobrar un pouquiño, ainda debe facer algunha empanadilla por aí desta carne de terneira galega que, bueno, ainda que me quede sin millo corvo teño de trigo, E de centeo tamén teño aí, e de espelta tamén teño algunha. De millo tamén. É o fondo do armario, o que temos todos na casa. Temos, Xa temos a sentadiña, a camiña. Mirade. Temos o chourizo. Que isto, mirade. Isto dá un po que lle dá un aire crocante afumado riquísimo. Non precisamos nada máis, Así, moi pouquiño. Despois o resto podedes usalo se queredes para uns chourizos, para botarlle, para salgar uns chourizos. Isto así. Vai por riba. Estudes facendo cas maus. Así. Listo. Sen máis. Fora. Un pouquiño máis. Xa veredes como se agradece. Ben, fora. Nada máis. Agora, seguimos a tapa igual, Que non pase, por favor, de medio centímetro. Iso como moito. Como facemos a tapa? Así, facendo como galletiñas. Temos que estirar a masa, aquí ou como vosotros, en riba do mesado e tal, pero estirar a masa na mao. E despois poñela aquí. Mirade, vedes que aquí se formou así, rompeuse un pouco, é o máis normal. Esta masa é moi complicado de traballar con ela. Entón, non pasa nada, despois metemos un parche aí, imos emparchando sin problema, así. Vai quedar ben igual, de feito, é dicir, as panadeiras fan así, Aceite, limpamos, facemos a galleta. E adentro. Ben estiradiña. Así. Ben. Igual. Como me esqueza de botar aceite, péjase teme todas as mans. Hai que ter o aceite aquí sempre ao carón, Aí. Facemos a galleta. E aí. E así cubrimos toda a empanada. Con moita paciencia. Dicimos, é cara, que é costosa. Eso é que é. É costosa de facer, é laboriosa. Van caros os percedes? Si, van. O que dá traballo ir a buscalos. Ben. Abrimos así e tapamos. Mirade, e despois o que vamos a facer cando teñamos toda esa empanada cuberta ca fariña de millo corvo, vosotros cando vades a panadería, ao forno, a mercala, vedes que xa teñen unhas marcas, xa veñen unhas marcas feitas. Unhas marcas en cuadrados, normalmente, non?
Por que se fan esas marcas? Esas marcas fanse ahora en cru, porque senón despois metemos o coitelo e para cortala estala moito. Entón rompe de xeito que non é uniforme. Entón, o ideal é marcala antes, porque así o que facemos é como a guía. Vai romper por aí, por donde marquemos. Entón, é moi interesante co canto do coitelo. Ahora o facemos. Marcar un pouquiño antes. Por aquí que quede pechadiña. Un pouquiño máis por aquí. Ben. Eso é. A teño moi húmeda. Un segundiño. Así. Solamente moi pouquiño, para despegar. Vale. Ben. Continuamos. Vamos. Vos enseñar como é o marcado e despois continuo eu tapando a empanada. Despois o forno. Aproximadamente uns 200 graus. Eu creo que 40 minutos non hai que nos quite. Imos a pintalo tamén con ovo, como todas as empanadas, e despois a disfrutar dun dos mellores millos que hai, autóctono total, xunto con un corte de tenreira galega, que coidadiño, coidadiño con el. Sempre, cada vez que uso unha empanada de millo, xa sexa corvo ou amarelo, hai que buscar un bo produto, un produto de primeira. Non por nada, poder facer, é que para mí un produto de primeira son uns berberichiños. Os pequenos que ao mellor non os queres meter directamente, non os queres empratar directamente nun prato, porque é que son moi cativos, eso, metedes aquí nunha empanada, aquí o que importa é a viande e o sabor que vai lle quedar. Ben, e por último, pechamos así, listo. Bueno, como o vedes, Ben, non? E agora o que vos falaba antes, imos a marcar. Imos a marcar un pouquiño os cortes. Como os marcamos? Así. Co coitelo. Coa parte de atrás, facemos así. Vedes? As porcións, nestas empanadas non fajades porción grandes. Primeiro porque non se sustentan ben. Casi podo decir que unha empanada, se o facemos así, sí que podemos comer a cas maus, pero se nos poñen un anaco grande, digamos que é unha empanada de coitelo e garfo, E despois para acompañar, así xa vai directamente un vaso de viño. É o mellor, un viño galego, branco ou tinto, e listo. O meu tío Cholo, grande, sempre a tomaba con unha ensalada. Prato único, Eu quero unha empanada cunha ensalada de leitúa. Aprendino a del. Joder, que grande. Imos pro forno, compañeiros. Veña, adiante. Ai, o ovo, quieto, quieto que non pintamos de ovo. Onde vas, ameixeiras? Para. Quieto. Ai, vaya día, mi madriña querida. Aí vai, teño aquí o lixo. Tiña aquí as varillas, todo. Dalle un totono, mola. Que salga con ese crocantiño por riba. Vai. Teño aquí as varilliñas da señorita Pepis. As de xojete, pero son moi cuquiñas para facer estas cousiñas así. Vale. Vaya cores máis chulos. Ben, parece vos ben? Quedou chula? Sí. Agora sí. Forno.
Agora sí. Vémonos eu en 40 minutos, vosotros no chisquiño de un ollo na esquinilla da mesa, vale? Agora vou recoller que teño todo isto feito un... Vamos. Para a empanada de millo corvo de hoxe, precisamos mesturar as fariñas cun pouco de lévedo, medio litro de auga e sal. Metemos un chourizo ao forno durante 30 minutos a 180 graus. Nunha tarteira rustrimos as verduras, salpementamos e engadimos a terneira galega previamente salteada. Incorporamos o pemento doce e o viño e cociñamos durante 7 minutos. Montamos a empanada coa zaragallada e o chourizo en pó. Pintamos cun ovo batido. Enfornamos durante 40 minutos a 200 graus. Empratamos e listo para comer. E non me digades que hoxe aquí non imos a disfrutar. Vinde, inda chejades a tempo. Non sei se chejaredes moito, porque aquí hai uns dentes que, Dios mío, que... Mira de pa aquí. Que rico, que cousa rica, por favor. Bueno, xa te tiña ganas, E o millo corvo. Inda encima, si dentro lle metemos un bo anaco de tenreira galega, aquí pasan de 5 a 7 estalos. Muevo por un albariño, con vosso permiso. Un bico, lembrad o sorriso, E ata outro día. Chao.